en 1988. Como andades? Benvidos hoxe a este directo así un pouco improvisado, un pouco, moi optimista, chamarlle un pouco. Pois nada, estamos hoxe polo que sexa, pois dimos conta de que o Super Mario Bros. 2 fixo 33 anos, sí, fixo 33 anos en Estados Unidos de América. Pois nada, puxemos aí un vídeo no Twitter, a xente deulle que tal, e nos dio, pois xa que estamos, quédanos aquí unha horiña libre antes de cear, así que imos darlle hoxe a o xogo que digades, Super Mario Bros, pero cal deles dous? Pois imos saber agora en breves. Entropía xa ve que hai programa hoxe, entón xa está entrando. Hoxe non te avisei, non te convoquei, Entropía. Que tal, como andades? Entón, imos a ver aquí, que vos vexo un pouco tamén o chat, que ainda non estou vendo que anda a hacer por aquí, porque isto xa vos digo, isto está improvisado. Parte encendín o maquinillo 2 minutos antes de poñer isto adiante. Entón, nada, pois iso, ide pasando por aquí, se sabe de Recuncho Gamer, aquí facemos un pouco de divulgación. Boas, Tilbe, aquí está Entropía, intenta non ensinar o ano. Ui, que ben che queda a luz rosa por aquí, moi ben, moi ben. No, ei, xa empezamos. Bueno, como andades? Pois nada, puxemos no Twitter unha enquisa que imos tamén a complementar por aquí, que era que Super Mario xogamos? O Super Mario Bros. 2 xaponés ou Super Mario Bros. 2 americano e europeo? Entón... Ei, que pasa, Ismitis? Boas, viciado. Entón, imos facer aí a enquisa e logo vemos aí a diferencia. Mentre está a enquisa lanzada e mentre remata no Twitter, se tedes Twitter e estades aquí, pois podes votar 2 veces. Isto é a democracia recuncheira, así vai. Entón, que Super Mario 2 xogamos? Direivos que creo que non xoguei ningún dos dous máis de 15 minutos. O sea, isto de probar un pouco e tal, pero de poñerme, vou ver se o paso, que non sei se dá tempo a pasalo, porque igual son xogos máis longos do que eu contaba. Entropía quer comer. Entón, a versión xaponesa ou a versión americana / europea. Deixamos aí 5 minutos. Imos lanzar a enquisa. Aí vamos, vai. E mentres imos ver polo Twitter como anda. De momento estamos quitando de fondo a música do Super Mario Bros. 2 o estadounidense. Pero, iso, imos ver primeiro cal é a historia deste Super Mario Bros. E logo acabamos de diferenciar. Que diferencia hai? Pois ímoslo ver agora, viciado. Atento, que tes subtítulos. Así que imos agora. Isto vai ser aquí. Oxe, isto vai ser unha cousa super tola que non teño nada aquí. Listo, todo isto. Imos ver, aquí vai. Esta diferencia entre o Super Mario Bros. 2, que saiu fai 33 anos en América, e o xaponés. En 1988 e 1989 chegou a Estados Unidos e Europa o Super Mario Bros. 2, un xogo que conta cunhas mecánicas e personaxes pouco continuistas co original. E se vos digo que este xogo era un impostor? Tras o éxito do primeiro Super Mario Bros. Na Nintendo, a compañía xaponesa lanzou en xuño do 86 unha secuela. Como pasou este xogo de ter esta pinta de mecánicas continuistas ao que nos chegou a América e Europa? Nintendo of America viu que a continuación era un xogo moi difícil e que o seu público non vería con bons ollos, así que pediron algo máis amigable para relocalizar. E cal foi a solución? O Yume Koyo Doki Doki Panic, un xogo creado exclusivamente para un evento para Canle Fuji TV na que mudarían os protagonistas orixinais por Mario, Luigi, Peach e un señor cogumelo, pero mantendo o resto de escenarios, inimigos e mecánicas. Un xogo que, por exemplo, cambiaba de saltar sobre os inimigos por lanzarlles navizas. Ambas versións aparecerían reunidas na Super Nintendo e a segunda parte xaponesa daríase o nome de Super Mario Bros. Lost Levels. Ala, quedou vos claro? Mira, mellor que xa que conte o meu que está grabado que eu intentando explicarvos aquí. Pero basicamente era que saliu o Super Mario Bros. 2 en Xapón, dixeron os de América, isto vai ser moi difícil, danos outra cousa. Entón colleron outro xogo que tiñan aí para unha cousa puntual dunha tele xaponesa e meteron aquí unha skin, e por iso Super Mario Bros. 2 ten unha pinta un pouco máis rara.
Dito isto, imos ver como está a enquisa en Twitter tamén, que tiñamos aquí pendente. A ver que sae, se non sae nada raro. Eu creo que sí, xa podemos ver resultados. Aquí temos resultados. E de momento, mira, isto vai cambiando. No Twitter quedan 6 minutos. E vai gañando a xaponesa por un pouquiño, que ides ver aquí agora en breves. Xa vos digo, isto está hoxe feito aquí en directo malamente. Tomo iso na enquisa que tedes aquí arriba, pois no Twitter, que tamén podes votar, vai gañando un pouquiño 54,5. De todas maneiras, vou priorizar a xente que estades aquí, porque ao final estamos facendo isto porque estades aquí, así que imos ver como vai de aquí. Estou enchendo minutos no recuncho. Agora vos leo que sei que entrou por aí tamén Lodeiro e algún máis que estás comentando cousiñas, pero que me costa hoxe lervos porque estou isto aquí con 400 pantallas. Moi ben, aquí de momento no Twitch, pois de momento no Twitch estades 3 ca americana, 2 ca xaponesa, así que vai estar aí. Veña, vou votar eu tamén, a ver se sabedes que votei eu. Veña, 3-3. En calquera caso, son xogos que non provei máis alá de xogar un poquinho a primeira fase, todo isto nunca provei. Entón, por aí, leo vos, mentras. A xaponesa dos los leves, efectivamente, como comenta Nico, o que comentaba no vídeo. Para algunha cousiña ou cousiña máis, xa sabedes, temos a canle de YouTube de Recuncho Gamer, que tamén aí, pois eso, comentamos cousiñas, como eso, vídeos pequenos, vídeos un pouco máis longos, pero están así un pouco máis traballados. Eu aquí veño a laretar e perder vidas no Mario este. Xaponesa, ollo, que aquí se está tentando xaponesa. No Twitter, eu creo que vai quedar aí. Boas, Ferli. Contanos por aí Ismitis 9, que herdou o 2 original para NES do teu tío. Entendo que o 2 original o europeo, porque o Mario 3 veces que tiñas como... Sí, bueno, ao final os xogos pillas ahora un Mario e non son xogos doados, os da NES. Bueno, no Super Mario Bros 3 sí que eu lembro que tiñas máis vidas, o sea, pillabas moitas vidas ao comezo, pero ainda así son xogos complicados e os pasas cas condicións da época, en plan, estas vidas e tirar para diante. Agora con emuladores, rebobinar, por exemplo, que non ímolo xogar hoxe aquí no emulador que ten a propia Switch. Imos a quitar aquí a Twitch, mentras tanto. Sigo vos lendo. Eu creo que os leves sí que un pouquiño máis. Xusto cando merquei a Switch, pero isto. O dos trucos, bueno, sí. Outros tempos, estamos aquí un pouco de batalliñas hoxe. Vexo que de momento parece que vai gañar a 4. Por un voto vai gañar a xaponesa, que neste caso vai ser o voto meu que decidiu aí o desempate, que senón por vos había empate. Pois nada, imos ver igual no Twitch tamén, no Twitter tamén iba semellante. Estou vendo no Twitter, vou actualizar aquí no Twitter. Pois vai ser os levels, imos ir os levels. Ollo, empate. Hai empate. E no Twitter, poñovolo aquí para que non digades tal. No Twitter pon aquí o saiu a xaponesa, que sería un pouco desempate. Se vos parece, damos a xaponesa. No, vemos un poquinho desta xa que teño aquí lanzada e logo imos a xaponesa que a pediches. Esta vemos un poquinho por ver que pinta ten. Entón, claro, aquí está de seleccionar personaxe, non teño moi claro para que va. Copia o señor Cogumelo, pero claro, un Mario raro, como comentaba antes, porque ao final é un Mario no que non... Verdade que vou xustar aquí un pouco a pantalla, que co menú este da Switch non se ve aquí moi ben o que estás poñendo no chat. É unha pena que se perda o que estás dicindo por tero aquí o chisme este así mal montado. Entón, claro, é un Mario raro porque para matar enemigos que tes o defecto de saltar en riba deles para tal, pero non fan nada. Ala, vou aquí. E mira, unha cousa curiosa, estes Shy Guy saían no propio xogo no que estaba seado, no Doki Doki Panic, había estas personaxes, logo colleronas e xa quedaron na franquía de Mario. Unha cousa así curiosa. Entón, exactamente, creo que... claro, hai un botón, pillas as navizas e tes que quedar cas navizas. Creo. Non teño moi claro, xa vos digo, Isto, claro, antes ti collías e pillabas o libro de instruccións e mirabas como funciona a cousa, vale, sí. Non cerrei navizas, polo visto. Me si non podo trepar por aquí. Vale, moi ben. Non sei se no Doki Doki Panic original había isto de ter dous tamaños, como tamaño grande e pequeno. Vou meter nesta porta, a ver que pasa. Bueno. Aquí xa meteron a música coñecida. Vale. O sea que me
Pero hai como un mundo paralelo que hai unha seta. Non entendo moi ben aquí a xogada esta, Vou poñer aquí un pouco máis a man para poder lervos e seguir o que estades comentando. O Nightbot está xe traballando moito. A dificultade debe ser pasaros. Bueno, no, os xogos, non sei os de Mario en sí. O Super Mario World xa tiña pa agarrar, verdade? O de Super Nintendo. Pode pillar o Shy Guy, a ver. Bueno, sí. Isto que vou intentar pillar o Shy Guy. Creo que non, de momento non me está isto. Os pau, sí. Con isto morren todos, vale. Pode ser que haxa un pau destes en algún destes de Mario Kart, que haxa un utensilio que sexa semellante. Clásicos roncos que van por cataratas. Non o fagades se estades na casa ou nunha fervenza, non fagades iso de pillarnos nos debates. Tamén os enemigos. Se vou en riba deles igual. Sí, se vou en riba deles, sí. Moi ben, aí estamos, probando entre todos. Que, joder, sodes o mellor manual de instrucciones que hai, Igual sei que non é o que quería escoitar nun sábado, pero máis piropos hoxe non. Si se vai a ver. Mira, tamén tedes as caparazóns. Hai unha estrela que imagino que é mecilidade, non? E a música mantén a dos Marios clásicos. Que isto é moi curioso, porque na versión de Game Boy, no Super Mario Land 1 só unha que era do Cancan. Vale, aquí este señor saía no Puyo Puyo, A mí non me engana. Non teño moi claro exactamente que pasa aquí. Podo subir? Sí. Xa vos digo, creo que é a partida máis longa que estou botando este xogo, así que... Epa! Que iba a mirar o chat. Vale, por mirar o chat. Nenos, rapazada, se estades facendo streaming, se xogades, non miredes o chat. Isto sempre lo recomendo. Vou ver se chega algún xefe e tal, e despois imos para o que pediches ao final, que é o xaponés. Estes... sí. Bueno, nin tan mal, o sea, xa é raro porque non se sinte Mario co tema de non saltar nos enemigos, pero tampouco... De feito, eu creo que teño un... A mí unha cousa que me pasa co Mario que ás veces resbala un pouco demais. E aquí creo que como non hai botón para sprintar, a non ser que sexa o mesmo que estou usando para coller cousas, salvo cando non hai cousas. Sí que sprinta, sí que hai sprinting. Boas, canal Rubens. Pois nada, aquí facendo un couso. Ese era mascota de revista ou algo así. A que te refires? Ismiti. Ao Shy Guy. Vale, mentras teño isto na man. Se maniño. Se maniño isto. Ou se vou co sprint. Salto máis alto. Epa! Mira, de unha xaniña. Vale, agora aquí o clásico é saltar de unha pa outra. Non teño moi claro como salto de unha pa outra. Bueno, vou seguir. Vale, entendo que hai un xefe aquí. Cambios de música é o que teño. Este dinosaurio só non sei que. A cousa é, teño que matalo, saltalo, como o Bowser do primeiro. Xa está. Non está. Que terei que facer? Aquí non fago negocio. El tampouco fai negocio comigo. Vou esperar a ver se o chat. Sean os bloques, vale, coller os bloques, sí. Vou probar agora. No, os bloques no. Habrá que pillar. Sí, saltar e pillar os ovos. Eu lanzo yo, moi ben. Supoñía, pero non quería ir por esa opción que me parecía máis complicada. Moi ben. Temos unha puntería bárbara ambos. Moi ben, outra vez. Ven entropía que axudarme. Entropía este por diante. Opa. Xa está. No, está, aquí. Sí, os Yoshi, que pasa que este non trago os Yoshi propiamente. Podes cambiar de personaxe, que imagino que isto afecta entre 0 e nada. Non, máis ben. Bueno, en fin, está hasta aquí o 2, que este é o que cumpre hoxe 33 anos en Estados Unidos.
Nah, esto non cambia nada. Ah, que tengo un botón para... Espérate. Se manteño de salto. Vale, fai isto, que isto tamén no Smash tamén ten como un paraguas, son para flotar un pouquiño. Moi ben. Pois nada. Ah, que non era por aí. E por aquí tampouco. Bueno, pois nada, imos para outro. Imos a ir. Ben, imos guardar partida, porque isto é unha cousa que hai que valorar e guardar moito. Imos ir á selección de xogos. Bueno, por se non coñecedes, imagino que sí. Isto sería o menú do emulador da Switch con xogos de NES, que ven de incorporarse, mira, novos que me saíron hoxe da nova última actualización. Mira, Super Mario Bros. O 3, entendo que ainda non se ve pola carátula, é o 3. E estes son novos desta últimas semanas que houve actualización. E tes por aquí cousas. A verdade que a selección sempre é un pouco rara. Bueno, Omnium Gradius sempre está ben. Este Kung Fu Heroes non coñezo para nada. O Vice ten certa fama. O Donkey Kong 3 para mí parece un pouco regulero, por dilo suave. Sí, o que comenta aí Nico, que van meter o Nintendo 64 e de Mega Drive, que por se alguén nunca tivo maneira de xogar unha... Creo que decía outro día, creo que era John Amil, que con iso vai ser a cuarta forma de xogar a xogos de Mega Drive algún Sonic de Mega Drive na Switch. Porque está xa Mega Drive Collections, está propio Sonic 2 polo Sonic Ages, non sei que outra cousa, outra forma había, pero en fin. Pois nada, imos polo los levels. Sí, aparte fixadvos a cousa, que levo unha camiseta de unha Mega Drive, que isto xa gañas de ir levando a contraria. O sea, xa un oxímoron. Isto todos irmandados aquí. Super Mario Bros. Vale, entón, claro, en teoría, isto, como vedes a apariencia, é moi como Super Mario Bros. Normal, só que en teoría, pois é máis difícil. E por iso en Estados Unidos saiu o que estábamos vendo antes, e en Xapón realmente saiu este. Mais alá de que logo saiu esta versión los levels. Pregunto vos polo chat, a ver que decides. Preferides esta versión ou xogamos a versión remozada que hai no Super Mario All Stars, que é a versión de Super Nintendo con gráficos un pouco máis actualizados? Bueno, actualizados á época, de 16-bit. Escoito por aí o que digades por aí. Mentres vou ensinar a entropía. Que queres, entropía? Moi ben. Nada, mentras lembro vos, mentras decides esta ou versión Super Nintendo, se a nova di por aí. Mira como está aprendendo viciado galego, jolín, dá gusto, Dios, e logo xente queixase. Está moi ben feita, pero bueno, esta realmente, gráficamente, se coñecedes o de NES, gráficamente, como vedes, é casi igual. Pois ben, imos pola de All Stars, así tamén varemos un pouco. Xa vos digo, esta gráficamente vedes que é semellante ao clásico 1 de NES. Eu creo que mellor as gráficas teñen pouquiñas. Si que hai algún obxecto ou anímico novo, creo. Pero polo demais, creo que pouquiña cousa nova. Salvo iso que me acaba de matar, non sei moi ben por qué. Imos ir á versión de Super Nintendo. Entón, imos por aquí rápido. Super Nintendo, aquí estamos. Shaman. Home, moito traductor non usa, que yo traduce mal. Si, os de Masterchef, si. Bueno, isto non me fagades entrar aí. Non me fagades entrar aí, ni no do bono cultural, que hai que aguantar cousas de carai. Empezando por Xavier Fortes, que outro día, jolín, estaba vendo yo 24 horas e nada. E logo etiquetaronme nunha mensaxe estas que saen por debaixo no 24 horas, e xusto sai a palabra Recuncho Gamer cando aparece Espinosa de los Monteros e Rei Emérito nun rótulo. Eso o mellor do que me pasou esta semana. Vou subir aquí un pouco o volumen do micro, que está un pouco baixo o xogo. Pois isto, que era Super Mario All Stars? Pois que pode que sexa un dos primeiros así remakes, sobre todo remakes sobre algo de consola, porque si estábamos acostumados de ver versións de recreativas que se fan unha conversión a consolas, polo xeral máis pobres a nivel gráfico. Este é a canle do Recuncho 24, sí. E aquí non está Xavier Fortes dicindo dos videoxogos. Isto sería remaster. Temos que velo. Se está feito de cero todo,
Porque un remaster é coller esos gráficos tal cual e falos de novo. Aquí creo que as físicas son distintas. Eu creo que... Claro, é un remake que pasa que é moi continuista. Sí, a nivel... Claro, isto hai que verlo. Hai un vídeo de como se chama Woz, non sei coñecedes, Woz, non sei que máis. Logo buscámoslo. Pero explica moi ben o tema dos remakes, remasters e... Cal é outra palabra? Bueno, cousa distinta. Pero neste caso eu creo que os gráficos están feitos de cero, a xeulea de cero, o que pasa que é super imitando o que había nos orixinais. Reboot tampouco, porque reboot ao final do reboot sí que lle metes cousas novas. Por exemplo, un reboot sería o Tomb Raider de 2013, que fai un reseteo na historia e tal. Este realmente creo que a nivel de como se fixo entraría en remake, aínda que pola pinta que ten é moi estilo remaster. Logo intento buscar o vídeo, que eu vino fai pouquiño. Está bastante interesante para ver que tipo de cosas son. Vale, entón como unha versión... Claro, a banda sonora esta está un pouco máis hormonada. Vou subirme un pouco o volumen para escoitalo. Aquí me ten Ocarina, vedes? Ocarina, perdón. Os tambores de aceiro, vale. Esa seta azul entendo que non se pode tomar, por eso morrían antes, non? Que mala baba teñe, Tô me habituando aos controis, Isto se fose Sonic xa sabía como... Xa sabía a que velocidade vai. Ui, invencible xa. Xa morrín. Ai. Un recuncho, sí. Remake, recuncho, vale. Vale, entón, vale, para facer sair isto, así sí. Así sí. Isto é un pouco versión de La Sirenita, verdade? Bajo del mar. Bajo del mar. Pois é moi bonito ao final o que acabamos de conseguir, porque basicamente ai que non chego. Basicamente comecei directo para celebrar o 33 aniversario da versión americana. Estamos xogando a xaponesa. Isto que pasa? Que a democracia parece que vai unha cousa, pero ao final vale, buah, é que claro, métome nun semanas. Aquí, mira, non se pode ir para atrás, Isto pasaba na de Nintendo. En Super Nintendo, polo que sexa, dixeron non o imos facer. Non imos facer que podes ir para atrás. Vale, pois deixame ver un pouco que tal se me dá o xogo. E logo intentamos poñer algún reto. En plan, chegamos a tal fase ou... Non sei. Non sei se alguén ten o dato. E se non se me pode botar unha man, xa que estamos facendo xa así de improviso un pouco isto, de cantas fases ten este. Sei que o primeiro tiña 8 mundos, cada un con 4, vou chamar actos, porque eu son peño de Sonic, que as cousas divídense en actos. Vale, a verme ya, moi ben. De momento non estou topando ninguna tubería, así que pode meter. A ver, estos mellor gráficos ten, Smithies, o sea, os danés. Claro, cales son as diferencias principais? Os personaxes ten un pouco máis de animación, algún fotograma máis de animación, pero tampouco unha cousa tola. E o que sí que se nota moito a paleta de cores, que neste aspecto sí que... 8x4 tamén, de aí Tirvegal. Entón son un total de 8x4, 32. E aquí vemos que os alxubes subterráneos, pois... son un pouco máis funkies. Vale, isto imagino que o mellor será ir con... pillando velocidade desde atrás e saltando así, pois, non? Si aquí o xogo xa se... Ostras! Que pouco máis bupa. Imagino que indo por arriba igual chego algún atallo, pero non estou por aquí para facer atallos raros. Vale, e para ir por aquí e ir correndo e agacharse, imagino, non? Vamos quitarnos aquí cousas. Aquí vos estades vendo aquí unha persoa que non xogou isto un pouco. Marius costame un pouquiño co tema da aceleración e todo isto. Sí, a verdade é que enriquece o que comenta aí Nico. Sí, o que decides... ¡Ostras! Pero iso non aguanto ni medio segundo. Vaya troleada. Cantas vidas teño? 3, vale, polo que sexa conseguen alguna, non sei cando.
salto non me fío nada. Veñemos ver se chegamos ao cuarto mundo. Non sei se é moi optimista, un pouco optimista. Algún día toparía con unha tubería na que me deixen entrar, por aí. Vale, e esos nin se toca, case. Sí, isto lembrame un xogo que falabades por aí de xogos de Flash, un que, a ver se lembrades algún, que era o plataformero injusto, que iso era unha cousa. Ao cuarto non sabes ti. Vou ver se primeiro paso o primeiro, con máis de... Se paso o primeiro, quero dicir, con máis dunha vida. Claro, se o paso é que teño unha vida, polo menos. Polo menos unha cousa que pasaba, que eu de pequeno sempre pensaba que me ian comer, pero aquí podes botar o tempo que queiras e non che sabe unha planta, que eu de pequeno aquí con isto sufría cando xogaba de pequeniño a estes. Ostras, pero non hai ninguna tubería que me deixen aquí meterme, que iso en teoría é moi útil. Vale, aquí xa temos o... É que pa que intento parala, pa que intento parar. E claro, isto tens que facer desde o comezo todo o rato, non? Hai puntos de... Iba a decir, de guardado, bueno, puntos de control para non volver desde o comezo. Eso agradecese. Que hai que memorizar. A cousa é se teño unha memoria mellor que as vidas que vou conseguindo. Eso é o reto. Sí, pero os Sonics polo xeral non son tan roles, lo deiro. É verdade, bueno, o Sonic 2 ten os seus momentos. Moi ben, moi ben. Eres ti, caparazón verde, o meu arquienemigo? Vale, esta vai ser a de proba e logo o segundo. Logo imos facer unha do tirón. Tiriririri. Tiriririri. Vou encender o piano porque así, senón, ainda que perda polo menos vou sacar o teclado. Así polo menos perdo, pero toco a canción. ¡Ay! Save and continue, veña, salvar. Podes salvar isto, non sei que salva isto. Co start, vale. Comenzamos desde aquí. Vale. Bueno, home, na primeira perdín. Veña un groliño, pois pues vamos groliño. Claro, na Super Nintendo xa tiña eso de guardar, que eso tamén é unha vantaxe. Espera un segundo, vou aquí conectar o treballo da música. Xa o temos, moi ben. Ala, xa está, xa tocamos isto. Despois tocamos outra. Xa non toco máis. Eu solamente vexo saber e cancelar a Shy Guy. Bueno, Shy Guy ao final collemos outro, porque aquí a xente botou a versión xaponesa e estamos aquí co xaponés. Veña, volvemos. Agora sí. Veña, primeiro reto. Ímolo facer por pasos así, imos con... Porque igual poñernos unha meta moi ambiciosa de primeiras é complicado, pero a primeira proba que imos ver é: pasarei o primeiro mundo con estas 5 vidas que teño. Imos facer predición. Se me deixa aquí o Twitter. Se vos ocurra con outra cousa, eu creo que é unha cousa razonable para pedir. Tendo en conta que perdí unha vida, creo que na primeira fase, no primeiro acto. 4 neste. E moverse, chego 4 máis. Pasarei o mundo 1, si, non. Iniciamos predición. Nada, tedes 2 minutiños. Mentras vou ver, se xa borro un par de veces. Mentras vou chegando. Lembramos que este xogo, digamos, directamente non o xoguei. Somos un pouquiño, pero non teño moi claro. Obviamente si, as mecánicas si. Mira,
non quero. Moi ben. Vale, isto non... Isto é de Floris. La vai no que facer correndo, non vale a pé. Xa empezamos. Ai. Que leria. Supoñese que eu isto vino antes, non? Vale, agora estou cunha man no rato e outra na cruceta. Si non imos ben. Parte, isto xa me sei o que vai pasar. Cada vez vou ter máis presa e iso, pois xa sabemos o que supón. Veña, correndo. Aí estamos. Veña, parece que sei xogar. Veña, punto de control. Isto xa é unha cousa, un avance prodixioso. Ai. Aí, no borde. Iso era, en vez de estar nas Pontes de García Rodríguez, estaba por fora. Vale, isto por arriba, xa está, paso desta xente. Que eu pa que vou violentar aquí a tartarugas que ni me van ni me veñen? Xa me imaginaba que isto me iba a rolear. Espera, isto xa vai ser... Isto vai ser... Algún sabe que isto sei no do Mario 2. Vou esperar que acabedes de votar e logo tomo decisións. Vou esperar que acabe de votar. Warp Zone. Esta que votou non viu vir. Nin eu. Trucos. E que non me dá moita confianza Warp Zone con esa cabeza. Vale, imos ver como quedou. Boas, Lilium. Falo de Lilium así en concreto en ente. Foi 48% que sí, 52% que non. 5 persoas dixechedes que sí, pero tiñan máis cartos, as dúas que non. Ese sempre o capital co negativo, moi ben. Pois, a ver, a Warp Zone basicamente era unha cousa que había no Super Mario 1, que se ibas moi polos tellados, pois chegas a unha zona que che deixaban pasar de fase. O sea, pasar a outro mundo novo. Ah! E vou para a zona 2. Entropía, fora dai. que non vexo tubería. E con isto acabo de conseguir chegar a mundo 2. Perfecto, predicción bárbara. Isto, se eu quero facer aposta non me sai. Cocal. Eleximos o resultado e foi un sí. Sinto pola xente que non. Ai. Entropía está tocando o piano, non vos preocupedes. Non me parece apropiado tocar agora a banda sonora Resident Evil, Entropía. Pois nada, sinto, foi un pouco troleada a cousa. Non, o sea, é que eu non contaba. Pois basicamente, vou repetir a mesma. Pasaremos o mundo 2 cas vidas que temos. Imagino que haberá algunha Warp Zone. Igual será no segundo acto, non? Pero bueno, hai que chegar a ela sen perder as 5 vidas. Outra vez, un sí, un non. Isto Entropía, non creo apropiado tocar esa música agora con esta xente. Non a tiña. O sea, obviamente, cando vin as escaleiras, digo, por arriba, no primeiro se cae iso. O sea, o primeiro Super Mario Bros. Que xoguei. Isto é calcao. Pois mira, agora pode pasar o mesmo, que non vos digo. Non a tiña pensada a palabra. O sea, se non sabía... Mira, fai hora e media non sabía ni que iba a facer streaming hoxe. Que iba a ter pensado nada aquí. Veña, seguimos. Mira os castelos que ben feitos están. Mira, as ervas móvense. E o mar tamén. E agora vai haber xa cousas destas que saltan. Jolín, sí. Hai que darlle non sei cantos toques, moi ben. O sea, un para as as, outra para o caparazón e outra xa para a propina. E das a volta aí, moi ben. Opa! Mira, casi vos nos deixar ir. É mellor invento, case. Teño un problema. Creo que o son para quen comeza a seguir a canle e o da seta é o mesmo, co cal non sei se me sigue alguén ou que pille a seta. Veña. Creo que agora me comezou a seguir alguén, verdade? Reviso agora. Claro, a invencibilidade non me serve de moito se cae o agua, verdade? Onde caes? Onde caes? Onde estou? Mira que foi iso.
O Félix Van Garden, o como se chame. Ay, e logo teño que contar lo dele dicindo, eso está preparado. Ai. Jolín, que tontería máis tonta. 10 de 10, efectivamente. Isto para o Mario Xogos Olímpicos xa estaba aquí, feito. O de salto de trampolín estaba xa. Distancia de seguridade. Estos son tartarugas ou que son? A ver. Hemos pillado a estrela. Vale, eu xogome aquí a que se fago de ir pa aquí, intentar estar de abaixo. Por aí debe haber algunha cousa de... Non me atrevo nin de broma. Vale, nota mental, non pillar ese trampolín. Non dar yo de salto mentre estou con ese trampolín, vale. Uf, que pouco. Joli, que mal lo estou pasando, Escaleta, por se alguén se pregunta que é iso de escaleta que di Canal Rubens, é un ser imaginario que existe un ser imaginario que non existe nesta canle. Vale, bonus. Vale, isto é importante porque se chego a 100 moedas dame unha vida, non vai a cousa así. Opa. Pilleinas todas, todiñas. Non faltou ninguna. Bueno, comecei con 2 e voume con 42, moi ben. Levo 40 moedas, o aplauso da xente e o xogo do programa. Que tirume xa, non? Sí. Ao final foron 51. Pois non, nin tan mal. Esa seta non. Outra vez o meu arqueo enemigo. Boas, rana peluda, que tal? Neste eu creo que non había ningún novo. Logo no 2, como era unha cousa rara, pois non había... No 2 americano había cousas do Doki Doki Panic, algunha cousa meteron, pero... tal. Nada máis, eso, os punchos. Puxo, onde pasa o mundo 2, como quedou a cousa? Isto como se pasa? Ostra, o tempo, porque esos non son segundos. Que pasou aquí? Por que vai o reloxo tan rápido? ¿Qué está a pasar? ¡Ostras! Vale, xa estamos. Moi ben. Pois nada, está bonito. O sea, luce bonito o show. Siga a xogabilidade. Lín por algún lado que se queixaban que cambiaban as físicas un pouquiño con respecto á versión de Nintendo. Lembramos que esta é a versión de Super Nintendo, que fixeron no 90 e pouco, pode ser. Ollo aquí que xa son... Non me metí ninguna tubería, verdad? En todo o que levo deste xogo. Leo vos agora en breves, pero... Vale, jolín, cóstame moito saltar, En plan, como que teño que pillar unha carrerilla aquí de... E non sei agora como falta saltar, que eu creo que sen carrerilla non chego. A palabra non é carrerilla en galego, verdade? Estou metendo aquí un castellanismo de libro. Vale, por aquí non se pode meter un... Opa! ¡Ostras! Vale, o sea, hoxe versión... Claro, eu isto... Xa vos digo, é a primeira vez que xogo versión dos All Stars desde que teño Switch, máis ou menos. Non vai ninguna tubería, Como está o servizo? Ai. Claro, eu pregúntome, os speedrunners non se bichedes a unha... Bueno, hai que buscar unha palabra en galego, para speedrunners, que eso xa teño aí pendente un encargo, pero...
Hai que buscar unha palabra para speedruns, pero claro, velos están todo o rato para dereita e correndo, para dereita e correndo, Como non está este, non pasa nada. Bueno, pero hai que falar ben, home, que é o que nos diferencia das persoas que caen pelos barrancos. Lembramos que iban as predicións, que non as vin. Bueno, pois mira, un pouco máis do non. 3 persoas dixeron que non, unha que sí. Xogar as carreiras. A min gustame o termo fume carozar. Imos fume carozar este xogo. Pero isto xa un facendo fantasía e xogando ca lingua. Este nivel xa me está dando aquí. Ou hai unha warp zone destas ou... Veña, aquí. Ai, salto superantes, tamén vos digo. Boas, Falperra, que tal? Aquí, con xogos modernos. Ai, no. Cantas vidas me quedan? Dúas, unha, dúas? Ninguna. Oi. Vamos a facer un save and continue. Continuamos desde o comezo, non da fase. En este caso repartimos para o non. Está, un momento que pausa aquí. Foi un non. Veña, pois volvemos lanzar a mesma. Só que agora en vez de comenzar no 2-1 comenzamos no 2-2. Pero a ver se pasamos este. Tedes 2 minutiños. A ver se pasamos. Eu creo que hoxe podemos deixar en el rematar no mundo carro. Todo isto sen usar rebobines, Ahora, con 5 vidas desde aquí, vale. Pois cambiamos. Principio un pouco máis doado. Imos aló. E mentras aproveito, xa que hoxe, mira, estamos 16 persoiñas aquí, mira, sábado, si, sen comelo, nin bebelo, nin planificalo, estamos xa un feixe de xente. Para a semana que ven, teño que ver que día, pero seguramente mércores, faremos directo. Entón, comentaba no anterior que podíamos facer un reto a carta, que hoxe ao final isto tamén está sendo así un pouco reto, porque ao final pillachedes 2 xogos máis ou menos. Oh, la veña. Vou intentar non contar cousas mentras fago isto. Vos votade no que quirades. Dios, ahora está así cosí. Entón, a idea é eso, un reto a carta para o mércores que ven. O mércores que ven. Espera un momento que estou aquí saltando. E entón, por dar unha idea, pois pasar os Super Ghosts and Ghosts. Podría ser unha. O de Super Nintendo, que isto foi porque Javier Valea pediu unha canción outro día e saí, bueno, pois provámoslo. Que a cousa calé, igual decidilo xa hoxe, que a xente que estamos aquí. E entón eu teño uns días para practicalo un pouquiño. Que iso non quere decir moito. Practicalo un pouquiño, non, xa vos aviso que non vou ter tempo para botarme aquí en plan, hai que facer o recordo do mundo, non. Isto, pois vou ver un pouco que cousas hai, ver se para son unhas fases e logo intentamos ir mellorando en directo. Pero entón iso, que xogos se vos ocurren ou que retos se vos ocurren. Logo miramos un pouco tamén do que teño disponibilidade de poder xogar e todo iso. Que non ten por que ser pasar un xogo inteiro. Pode ser igual pasar unha fase no modo dificultade máis alto, de, eu que sei, un Street for Rage. Eu sempre me vengo Street for Rage porque me chama moito. Ou facer un ranking ese en algún xogo que teña un sistema tal. Entón, como ideas, está esa, a do Super Ghosts and Ghosts, a versión de Super Nintendo do Ghosts and Ghosts. Teríamos tamén, como idea, non sei se coñecedes un xogo que vou decir mal o nome, que é dun camaleón que se chama Yuka and Laili. Pode ser unha cousa así, que era un xogo de fai 4 anos, pode ser unha cousinha 2017, quéreme soar. En canto tempo? No directo, no que nos deu directo, sí, o sea, non vou botar, non vai ser un directo extensible, o sea, eso imos tentar, igual teño 2 horas, entre que falábamos tal, hora e media, vale. Eso, hai un xogo, o Yuka Laili, un ou dous, pois o de Invisible Lair, de Invisible Lair, que non sei se o primeiro ou o segundo. ¡Ei! Que ben que entramos aí. Entón, ese, os que coñezades, ten, digamos que un xogo que ti podes xa intentar pasalo directamente. Xa está espera, un momento, está o temporizador a tope. E agora por onde vou? Agora por onde vou? Pero, agora por onde vou? É imposible. Pois non coñezo, eu estou xogando agora que a versión de
Non sei onde me volveron poñer, pero... estou xogando a versión do Game Pass, que é o Invisible Earth, non teño mal entendido. Vale. E agora, en teoría... Claro. Este salto, como o teño que facer? Volve a meter aquí. Eu non acabo de ver exactamente como teño que facer isto. Porque saltando neste non creo que sexa. Busco bloques ocultos. Ostras, jolín. Faltame outro por aquí. Por aquí. Que non hai. Espera, se pillo un pouco de... Ai. Espera, por que para un lado salta máis e para outro? Agora sí. Arredemo, No! Ostras, pero é que tens que ter xusto a velocidade xusto para que salte un pouco máis, pero é que non hai sitio apenas para pillar. Jolín. Con razón non saigo en Estados Unidos. Ainda hai máis, vale. Tomo nota. Vou meter por aquí, total. Cantas vidas me quedan? Non o pon, vale. Entón, o Yooka-Laylee, pois é un xogo que podes xa pasar a primeira fase desde o comezo, se queres, a última fase desde o comezo, só que cunha vida. Que pasa? Se vas avanzando no xogo, pasando fases, vas conseguindo, digamos, escudos, un toque que podes recibir. Hasta un total de 48, creo que é. Entón, pois, a cousa é eso, intento pasar. Direi que agora mesmo teño 35 e a última fase non chego nin a metade nin de broma. Entón, sería un pouco buscar aí... Mira, desde aquí chego. É que non sei que máis bloques buscar, Vale. Teño que buscar máis? Parece que non, semella que non. Notas que son máis de Sonic, sí, Por que o dis? ¡Ah! Son máis de Bomberman tamén. Por certo, Bomberman, os que tedes o Bomberman R Online, perdón, Super Bomberman R Online, saiu unha actualización fai pouco que xa tedes novos modos tamén para o modo de balde. Vale, entendo que aquí tamén hai que buscar os bloques, que me decía aquí Nico. Aquí non hai bloques, verdade? Aquí, salta ben. Arredemo. Pois isto creo que vai ser un ter que saltar ben, non? Ostra, pero que atravesei, hai un. Espérate. Eu con este xogo non paso ben, Cantas vidas teño? Sí, home, ben, chegar ben, non sei eu. Entón eso, non sei se comentaste algún xogo máis, deixame ver por aí. Yooka-Laylee, por exemplo, pasar a última fase, que xa vos digo, fixe un par de intentonas con 35 abellas, pero non, de momento non estamos preto. Ou, que sei, pasar eso, a fase que de algún xogo se ocurra. Con 16 bits temos bastante flexibilidade entre os xogos que hai aquí e os xogos que temos de Mega Drive, pois temos bastante flexibilidade para xogar a xogos desas dúas consolas. Estresa máis que o WarioWare. A ver, é outro ritmo, tío. Aquí, que vou ser pacifista, que non me compensa andarme metendo la veña, os peixes voadores estes. La veña. E que aquí non sei se é mellor ir correndo a tope ou... É que pasan pegados. Distancia e seguridade. Pa onde vai? Vai para que... Que fai un calamar fora do... Unha lura. Eso é o xogo da lura, non? Que pasa aquí? Onde? Ai, que me cae na cabeza. Onde vou? Outra vez a facer o Félix Van Marten este. Moi ben. Pois nada, la veña. Bueno, a parte boa é que se morro... Mira, quedame unha vida. A parte boa é que se morro, agora non continúe, vai ser desde aquí. Boas noites, Salvador Diango. Estamos aquí co Super Mario Bros. 2. Estábamos en Xapón, a versión do All Stars, que sei, pa Nintendo. E agora estamos aquí xa directamente a ver cando nos matan. Se agora ou en 5 segundos.
Aparte pega un chimpo máis tolo cando xa pilla velocidade. E que isto, mira, unha cousa que aquí vou facer a análise. Non sei se tedes o Sonic máis ou menos como é a animación de correr de Sonic, pero a que vos gráficamente vos queda moito máis claro cando Sonic pilla velocidade punta en comparación con Mario, porque aquí basicamente creo que se move igual, só que vai máis rápido. En cambio Sonic, pois tiñan esas patas que facían esa hélice e tal. Jolín, é que... E por iso non soporto as plataformas. Non, as plataformas tamén. O problema é cando se poñen inxustos. Que, por certo, estamos traballando nun vídeo tamén de plataformas para rapazada nova, para, digamos, xogos para iniciarse. Se tedes alguna idea, pois tamén podemos recoller aquí un pouquiño. Estamos, por exemplo, falando de Yooka-Laylee. Non está mal para comezar, o que pasa é que pasar o xogo pode ser complicado, pero as primeiras fases eu creo que son asequibles. Hai un que estamos probando agora que, de verdade, está bastante curriño, que é o do raposo este, Super Lucky Tail. Bueno, New Super Lucky Tail, estamos chamando a versión nova. E isto, bueno, pasar... Cadroulle. Outra vez. Claro, que antes non xoguei o Alxube destes. Ai, uf, pois saltei super mal, Bueno, super non, porque senón tal. Entón non sei se vos ocorre, sobre todo xogos, o Super Mario Odyssey tamén sería un clásico para iso. O Super Lucky Tail o que ten, bueno, non comin iso porque non lle cadrou. Super Lucky Tail o que ten é que eu creo que é bastante accesible, de dificultade non é nada invasivo, o sea, nada hostil para novos xogadores. E entón iso, imos prepararse un vídeo tamén para xente que igual non é xogadora, pero se que lle interesa, pois que lle podo levar a xente que comece a xogar, ou sobre todo xente máis moza, pois iso, unha serie de recomendacións que eu estou aberto a que comentedes. Xame, poñede modo tempo, que total eu vou sobrado. Total. Lembramos que a predición que se paso esta fase con esta vida, pois... Está xa Bowser. E que fai? Que lanza? Ai, quen foi? A ver, bueno, 3 e 3. O sea que hai 3 persoas que se alegran, 3 persoas que me odian un pouco. Pero bueno, todo isto sexa polo divertimento. A Hat in Time, ese... Ai, sóame. Que era un pouco como o Balan Wonderworld, pero con mellor pinta. O Balan Wonderworld, a verdade é que é un pouco... Ai, mago, mira que a min chamaba, pero tal. Pasaremos ao mundo 2? É un sí. Isto é un sí, marcamos aquí o sí. Lanzamos outra. A ver, agora mesmo quedame unha vida. Imos a realistas. Pasarei este 3.1 con esta vida. Perdón, pasarei este 3.1 sen chegar a Game Over. E por que digo isto? Porque quero darvos todos os elementos. Porque teño 85 moedas e se consigo 15, en principio teño unha vida nova. Entón, hai que conseguir as 15 moedas tamén, Entón, pasarei o 3.1 sen chegar a Game Over, que ven sendo... Sí. Que dis ti? Que dis ti sería ou non? Vale. Estou aquí innovando no que son as fórmulas de resposta. Vos, Bukowski, que tal? Por certo, mira, ahora que está aí Bukowski Horror Games, que é canal especialista en xogos de medo, e achégase Samaín, faremos tamén unha semana especial aí na previa do 31 de outubro, pois con varios xogos de medo. Hai un que saiu para Game Pass que se chama Visage, creo que é, Visage, escrito, que ten unha pinta tola. Non o quero nin tocar hasta facelo en directo para xa meternos aquí o este. No vídeo non miramos o Shovel Knight aínda. Teño que botarle un ollo máis con calma. Así que xoguei un pouquiño, pero non mirei. A cosa é, sobre todo, a nivel de dificultade, que non sei se super agresivos. Entón, o Yooka-Laylee sí que pasalo
semella complicado, pero logo ten unha serie de mecánicas básicas nos primeiros niveles e logo tamén esa exploración de mapa que teñen así un pouco tipo Zelda, que eu creo que está bastante interesante. Entón tamén por comentar un pouquiño eso, ao final tamén un pouco de meterlles un Zelda moi sinxelo para logo meterlles un Zelda bo. Logo, non é plataformas, pero un que sí que creo que funciona moi ben é o Mario and Rabbids, como para meterse no xénero de estrategia por turnos, por quendas. E iso, mira, se Bukowski di que o visaje ten boa pinta, imolo deixar aí para Samain. E nada, xa tachedes por aquí, estades votando por aquí. Sí, que dis ti? 4 persoas que sí, 4 que dis ti, que sería o non. De pasar o 3-1. E si iso, se tes algún xut... Ostra, que estos matan xa directamente. En que me estou metendo? Estou a 13 moedas. 13 moedas do éxito absoluto. Meter unha vida máis. Non, que iso me mata. Non! Ainda non rematou, non? Ainda non rematou a predición. Apurade agora, que tedes tempo. Bueno, igual co retardo non vos dá tempo. E rematou, non entrou ninguén, ves? Pois é un non. Que distí? Bueno, foi un que distí. Arredemo. Veña, continuamos. Que distí. Completamos predición. Veña, iniciamos predición nova. Agora sí, a pasar o mundo 3, veña. E deixámolo, creo que imos deixar aquí. Sí, sobre as 10 imos deixado directo. Pasaremos o mundo 3. Sí. Non. E agora sí que vos poño aquí 2 minutacos. Tiramos para diante. Estivo preto, pero... Bueno, igual non. Pa que mentir. Está Nico, vos preguntade a Nico que vai votando. He votado contrario, que ahora mismo está comentando el que non lle se está dando ben o de votar. Mario RPG para DS. Tamén vai para introducirse. Sí, sei que hai o clásico de Super Nintendo. Logo de Paper Mario, non sei exactamente para que públicos vai dirixido. Pero bueno, tamén probarei un pouquiño por máis xeneros. O Balan Wonderworld, a estética tena moi curriña, pero non o recomendaría, a verdade. Entón iso, en que falei de plataformas, por exemplo, Mario... Outra vez. O Mario and Rabbids, a nivel de primeiros controis para meterte nun xogo deses, logo queda moi ben para xogar un Valkyria Chronicles, por exemplo. Con iso tes hai material para darlle. Vale, imos veces a isto. Mira. Buah. Viaxeiros no tempo. Preguntades polo Mario DS. Moi ben. Eu quería ir por arriba. Chegarei. Por máis, vale. Moi ben. Polo que sexa, desde que comecei esta fase agora estou co analóxico en vez de co digital. Falemos diso. Crucetas. Tedes algunha cruceta favorita? Igual é unha pregunta moi íntima. Vale, e sobre todo tamén me interesaban xogos que sexan dos últimos 5 anos, en canto que sexan facilmente accesibles para sistemas que teñamos agora. Eu aquí xa, para que me fagades todo o traballo, xa veis. Vale, entendo que o que hai que facer é... Ostra, claro, se activo a cuncha esa, non. Tengo que saltar no misil, no Billy Bala chamábese, non? Vale, pois para o Mario tampouco che digo que vai moi ben, A que non me está gustando nada é a do mando propio do Xbox. A da Xbox Series non me está gustando nada. Vou intentar saltar directamente e xa todos contentos. Xa sei o que vai pasar, vou quedarme curto, vou darme ca tartaruga esta. Todos van ser risas. Vale. Aí está. Todos aí a pedir de Milhouse. Veña, por aquí abaixo. Cousas en galego, mira, xusto hoxe vin que falaban de que estaban aí xente igual que se mete a traducir algún dos Metroid, aproveitando que saiu o Metroid Dread. Pero creo que xa hai algún Metroid traducido. Non sei se era o 2 ou se o 2 de que moi... A verdade é que estou un pouco perdido tamén que as versións que hai de Metroid. E graciñas pola suscripción, Rane Peludo, que acabo de ver aquí polo lado. Que estou coxe con soniquetes.
E nada, de momento as vantaxes imos traballar para que durante o curso sí que fagamos unha cousiña tamén para xente que bota aí unha man suscribíndose. Igual algún directo de peticións de música a carta ou algunhas partidas así entre suscriptores. Pero non, eso, non imos ir seguindo tamén facendo contido en xeral. E graciñas tamén a todos os que apoian. Tanto sexa con suscripcións como dicindo xogos, DDS. E agora vou... vale, aquí onde me metín por abaixo volvín para atrás. Agora non vou facer iso. Agora vou facer isto. Por exemplo. A ver, non lle pode quedar moita fase, non? Vos que decides? Home, que tal? Non. Eu xa caí nesa antes. No. Pero por que estamos pasando tan mal? O de Super Nintendo. Non sei como están o das ROMs. Do único que vos podo dicir é do Sonic. Do Sonic que hai no en Steam. Tedes un mod para poñelo en galego. Se tedes o Sonic de Steam, tedelo en galego. Home, esta era a música que había no un tamén, non? O vals clásico. Mira, esta canción en concreto, se vos queres pasar pola canle de YouTube de Reconcho Gamer, esta témola analizada, porque nos la pediu, creo que Jenny Dorf, se non lembro mal, na sección de Reaccionando a Bandas Sonoras, a que vos convidamos que vos pasedes por aí tamén e deixedes as vosas peticións, que seguiremos facendo. Estivemos facendo outro día, algúns dos que estades por aí no chat sei que estabades. Neste caso, claro, pues estamos... ¡Ay, qué leria! Está complicada. Mira, Jenny Dorf. ¡Uy! Sai aí agazapada das sombras, Jenny. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, pues esta ahora imagino a Jenny que está xa tocando na súa casa o vals de Koji Kondo. E a ver se en breves tamén, cando xa teñamos o curso un pouco lanzado, pois tamén xa volvemos tamén con eses directos musicais. E mentres tanto, pois imos con estes directos de andar morrendo moito no Super Mario, que tamén teño o seu encanto, pero así vos sufrides menos porque van ser menos berros que lle pego o micro por morrer ou por case morrer. Bueno, pois a que nunca xogo isto, digamos que a dinámica aquí únicamente, o botón de saltar, pois dá ese pequeno chimpo para arriba. E eu mentras estou aquí co xogo do calamar ese, da lura, co xogo da lura, calamar. Iscalle lura, meu fren, iscalle lura, meu rei. É porque vou por aquí forzando, vedes, porque eu forzo eu tanto. Miñeches, o sitio perfecto para concentrarte. Boas, Louro, que tal? Moi ben. Aí a caixa. A que xogo lle estás dando a caixa? Esto. Bueno, por aí, xa que tamén levamos tempo sen coincidir por aquí tamén. Así, aquí ya andades dando que xogos ya andades dando, pois que tamén facer unha recomendación resto do chat, que iso sempre está interesante. Eu agora estou probando, bueno, estou alternando un pouco entre o Like a Dragon, que a verdade é que está interesante. Pasa que é un ritmo máis calmadiño, e a verdade é que eu teño o problema de que, claro, estou metendome no Like a Dragon sen ter probado ningún Yakuza en condicións, así que que fago aquí? Que deixademe en paz. Entrian Odyssey 2 Untold. Vale, está xogando aí ahora KDS. Non o coñezo. Ten nome de xogo de rol, pode ser. O Persona 5. O Persona 5 Steam Co Royal eu quedeime, estaba aí no segundo mes, pero non me daba enganchado. E o The World Ends With You provei a demo da versión esta nova de Switch. Teño que escoitar un pouco con calma, que agora teño tanto xogo diante que ou te pos, hai algúns que require un pouco de poñerte máis con calma, porque senón non estás facendo o que. Como eu poño un pouco máis con calma, en vez de andar falando chocándome contra o teito, eu pensei que se atravesaba, non son ni que atravesas,
Por que fan mal os xogos? Que problema tes? Sí, o Neo. Sí, o novo, o que está en Switch agora. Que non sei se están os dous en Switch. O original era da Wii ou da GameCube, pode ser. Xa vos digo, aquí moito recuncho, pero eu en Nintendo vou co xustiño, para comentar as cousas. Xa está desotando un pouquiño, pero bueno, por si había dúbidas. Vale. Cheirome que iso vai a fundirse, pero non sei a que velocidade. Por si acaso... No, e ahora non teño saída. A non ser que poda atravesar iso. Arredemo. Que necesidade había. Por favor, que non caia na planta. Non sei onde vou caer. Cadroulle. Ei, Héctor. Ei, Mario. It's a me. Mira, ainda non dixen en todo directo. Parece mentira. Ben, imos pegar este salto. Non esperaba menos de ti. Vale, agora cadroulle. Non. Porque dudei. Se fose con convicción pa diante. Ai, non puido ser. Mira, vai ser a última quenda esta. Imos elixir resultado. Foi un non. Así que parabéns a xente do non. 4 persoas. Así que estades hablando unha persoa que puxo 1000. F. Bueno, está nos plans, Anjo. Está nos plans. Veña, última. Pasaremos ao mundo 3. 2 minutiños máis. Agora moito máis doado en teoría. Porque comenzamos desde o 3-3. Desde o comezo, con 5 vidas. Agora por lo menos así que non podo tal. Pues Miguel, que tal? Como andas? Estamos aquí con xogos modernísimos, gráficos HD 4K. Que bueno, unha cousa, quero lanzarvos aquí unha reflexión miña. Xente queixándose co tema das 8K, das OLED ou cheirades, segundo o xornal que leades. Eu vexo moita xente queixándose que igual non ten a vista ben. Quero dicir, teño visto moita xente con gafas queixarse diso, quero dicir. A ver. Igual, ás veces estamos perdendo un pouco o cuno nos 4K e todo iso. Estos cunchiños éramos de balea, éramos de balea. Ahora vou facer isto magistralmente. Non, pois vou facer como antes. Non aprendí nada. O sea, agora, en vez de facelo ao estilo clásico recuncheiro, que era facelo difícil, pero facelo, pois agora que tiña fácil, pois fallei. Fallei en dicir ben, fallín. Pois nada, eso, cousas que temos por recuncho en breves. Este mércores daremos algún xogo. Veña, hai que decidir. Imos aquí ir lanzando xa ideas. Xogos. En que programa de televisión se dan os xogos chicos? Oxe ningún, porque oxe non está Xavier Fortes falando mal do bono cultural, creo. Entón, veña, ideas para xogar o mércores e que facer un reto. Teríamos o Super Ghosts and Ghosts, por exemplo. Teríamos o pasar a última fase do Yooka-Laylee, o do Impossible Lair. Que non é imposible de ler, senón que é imposible do que diga ben. Iso, non sei, algún xogo. A cousa, un reto que facelo en sí non leve máis de unha hora. Basicamente porque non sei onde vou caer. Estou dando para outro. Epa! Vale, vou. Así polo menos non vou para o barranco de atrás, como moito para a planta. Entón, é un reto que leve unha hora. Pasalo en sin directo, porque a cousa que se poda pasar no propio directo. Que igual precise que eu entrene todo iso, pero iso. Teño Smash, como modo arcade, por exemplo, que proporías aí no do arcade, Lilium? Vou ir de pouco en pouco, que antes xa... Teño Smash, a verdade é que estiven aí como de historia, fixos un chisco repetitivo. Pero bueno, como multixogador entendo que un xogo ten moito potencial. Veña, pa diante xa, porque sí. Isto como vai... Non!
Xa estamos co do tempo, pero non ves que xa teño bastante cousa para que me andedes co tempo. Vale, isto arriba non chego, non? Arriba non chego. Hai bloque secreto? Non hai bloque secreto, pois vou ter que chegar, non? Vou ter que chegar coa carrería. Que me estás contando? 39 segundos que non son segundos. Pois porque xa está. Xogalos de dificultade máxima, que estén difíciles. Bueno, poder mover. Vale, algunha opción máis que se vos ocorra. Hai unha cousa. Pasa que xa é moito Street for Rage 4, que xa estivemos dando aquí Street for Rage 4, pero sí que me queda un modo aínda por pasar. Pero pensad, eso, sobre todo xogos de... digo, de 16 bits, porque suelen ter unha duración que nos encaixa para isto. O este xogo pasalo inteiro, por favor, non. Con cas 5 vidas non. Eso xa vai ser reto. Vale, estas son estos axubes que podías ir por un lado ou por outro. Este non teño moi claro como se desbloquea. Moi ben. Alguén sabe como iban os alxubes estes? Que creo que era se ibas unha vez por un lado, outras por outro, entón chegabas a outro sitio distinto. É unha cousa rara, isto. Isto a nivel científico. Vale, isto pareceme ben. Onde vas? Oi, podería caber polo sitio, grazas. Bueno, teño aínda 2 minutos desos. Que esos segundos, por que non son segundos? O sexa, que unidade de tempo é esa? Porque que cada unidade son un tercio de segundo, que non sei exactamente cal é a equivalencia. Mira de que ven. No te xardín teño unha flor a máis bonita. Vou ir por abaixo directamente, a ver que pasa. No, por abaixo directamente non. Eu creo que vai ser que aquí neste tramo teño que ir por arriba de todo. Entón así xa todo cambia, todo muda. Alguén o está poñendo por aí? Cando fago mal fago un ruido. Vale, pero que é facelo ben? Que é facelo ben? Ostra, que quedan 2 minutos dos que non son minutos. Imagino que ir por arriba de todo. Por arriba de todo e andar un fun, verdade? Por arriba de todo e andar un fun. Sí, non me meta presión. Ostras. Na primeira por abaixo. Antes da planta tens que ir por abaixo, vale. Vou tomar nota. Cantas vidas me quedan? Antes da primeira planta tens que ir por abaixo. Vale, por aquí por abaixo. Ou, non, antes desa. Antes desa, teño que ir por abaixo, vale. Vamos a aproveitar, por si acaso. Aquí había un... non había aquí un... Eso é. Vale, entón, agora sí. A primeira planta agora é por abaixo. Vale, tirín. E agora que? Agora está ou non? Agora tiña que ir por arriba, non me diga demais. Tiña que ir por arriba, non? Vale, e agora por arriba. Que o son non identifico, E agora... Pois mira, o do son non o suben nunca hasta hoxe, Mira que estive facendo cousas destas. No, xa escotei o son eu. Cale. Claro que... Bueno, pois ese salto xa non. É que o mal non o escoito moi ben porque estou sen cascos hoxe, porque viñen máis arriba e digo, vou facer o directo sen cascos. Entón... non o teño moi alto, porque se non entra polo micro xogo. Isto todo... Vale, veña, por abaixo. E por arriba de todo non é. Vai ser por aquí. Non? Pois por abaixo outra vez, que non me quedou claro. Vale, por abaixo. Tiren. Agora, por abaixo outra vez. Gracias por pasarte, Bukowski. Ahora foi un... Pois, a ver, que me quede claro. Por abaixo. Por arriba. Pero por arriba, sea por arriba, por arriba.
Vale, non. Vai ser un final de directo apaixoante, verdade, Todo por abaixo, a ver. Tirín. Ostras, e como vou por abaixo por aí? Non pode ser todo por abaixo, non? Ao final onde hai 3 filas. Ao final por abaixo onde hai 3 filas, joder. Valimos ver en que momento salta o... O mellor teño que ser pequeno. Si, home, pequenos son cada vez máis pequeno con este xogo. Última vida. Pois nada, vai ser de aquí, Vai a puzzle máis parvo, Por abaixo. Vale, vou ir por arriba agora, que de momento... Entón. Aquí xa non. O sea, xa, aquí... Cando estou neste oco aquí xa me dixo que non, que mal. Si, imos seguir pequenos. Imos seguir pequenos. A ver. Abaixo. Entón, por abaixo, se pasamos o oco ese... Vale, ben. E agora podo volver para atrás para ir por arriba. Bueno, xa por probar. Mira, que estamos aí. E xa está, vale, xa está, vale, moi ben. Agora que xa está, vou pegar un chimpo que non acerto aquí nin de broma, xa veréis. E agora por arriba. Que agora tamén hai outra vez que coller un ramo. Que agora tamén hai que escoller o ramo que... Xesus. Mira, desapareceu. A ver. Será por arriba, será por abaixo. Será que vou morrer xa directamente. Cagou no bollo cabazo. Vou intentar ir por arriba. Obviamente non son capaz. Hai que ir por arriba todo o rato, entendo. Bueno, pois xa está. Pois xa pasou. Total. Ai, que leria. Pois foi un non. Foi un non. Ata aquí queda aprobado o WarioWare. O WarioWare, sí. O Super Mario Bros. Los Leves. Lembramos que este era o Super Mario Bros. 2 xaponés no Xapón. Entón, foi un non que vai de 3 persoas. Vai para esas 2 persoas que votaron que non. Entón, antes de irnos, veña, ímonos facer a enquisa. Que reto propoñemos para o mércores, que faremos directo eso, en torno ás 8:30. Antes o mércores teremos un vídeo con Luz Castro que faremos de mulleres e videoxogos, facendo unha exposición virtual do Museo de Videoxogos. Teremos un paseo cunha guía de sección como Luz Castro. Iso, logo a noite faremos un reto a carta, que a carta ven agora, entón. Vou vos lendo por aí. Que reto facemos o mércores? Comentades por aí o modo arcade dos Smash Bros. Porque quero que quede agora saldado, porque así estudio un pouquiño, non moito. E logo facemos a maxia da miña melena, pero isto con pantalla xa en grande. Lembramo anjo, pois se me vai a olla. Pero ten que ser en pantalla grande, pois non hai maxia. En pequeniño non hai maxia. Smash Bros en arcade difícil. Bueno, xa se entende que é o arcade. Veña, o Super Goals and Ghosts. Goals and Ghosts. Pasalo. Espera que non me deixe poñer aquí máis caracteres. Pasado Super Goals and Ghosts. O do Yuka Laili. O Yuka and Laile Impossible Leer. En pequeniño non hai maxia. Na tele, o sea, en pantallina pequena. Veña, o que se vos ocurra por aí. Iso, a cousa é que pillar un xogo ou unha fase que digades vos que é moi difícil dun xogo, ou eu que sei, pasar un xogo
sen saltar, sen dar o botón de salto. Ou unha fase, que non que estou pensando xogos que se pode facer iso, pero bueno, se tes alguna cousa pensada por aí. Ou se non intentar, tamén podemos propoñer un speedrun, un fume carozar. En plan, pois tal xogo, pasalo en menos de... E miramos o tempo aquí, que sería... O sea, un xogo facelo rápido. Mira, e agora axustamos o tempo, vemos cales son os récords que hai agora mesmo no mundo, e intentamos axustar un tempo que sexa relativamente... aí con intriga, con saber se podo conseguir ou non. Life for Salamander danés. Deixame ver se está o xogo danés, así o miramos de paso. Non me xoga para nada. Un Yoshi limpiño. Pero que Yoshi limpiño? Fase das motos do Battletoads. Mira, que sempre oín falar dela, pero nunca vin. Esa en teoría que podría ser a caixa. Facelo se morrer a fase das motos. Aí probablemente tiraríamos... O Battletoads non está aquí, creo. Espera, de aquí un momento. Por orden alfabético, decídesme por aí o Life Force Salamander, que eu creo que non me soa de velo, pero que non me soa a mí, non quero decir nada. Nada, Metroid, e Zelda, Legend of Zelda, nada, Original Mario Bros. Fase as motos do Battletoads. Con flores, un Yoshi limpiño, con flores, modas vermellas. Pero son xogos moi longos, non? Os Yoshi. Ou refires to Yoshi Island 2? Bueno, a moto do Battletoads vou a comprar, non sei se o resto coincidides. Que eu non a coñezo, eu sei que ten fama, pero non estou aí a... Aí está. Fase motos Battletoads. Veña, teño un oco máis aquí para a proposta, a non ser que cheguen dúas moi boas que entón metémolas tamén. Boa, Xan, que tal? Moi ben, estamos aquí facendo, mira, estamos facendo plan xa para o mércores. Pino xa aquí recollendo despois de moita tristura co Super Mario 2. Xa, porque ao final non cambia de etiqueta do streaming. Bueno, aquí a xente así confundes. Mario Kart, facer podio en 200cc. Facelo contra máquina. Contra máquina creo que teño podios en todos. O sea, teño ouros en todos os torneos. Que se me dis ponte agora a xogalo e facelo, pues seguramente non saia cousa tan exitosa. A ver, vamos a ver que xogos hai por aquí, por si queremos ver. Estos son de Nintendo. Claro que sei. Hai un Yoshi. Pero este de puzzle. Vamos a ver os de Super Nintendo que hai por aquí, se vos chama atención. Se non de Mega Drive, tamén te den conta que de Mega Drive podrían valer. Teño uns poucos. Bueno, estos veñen ca Switch, Miguel. Neste caso, estos con tero modo o online da Switch son xogos que os tedes, así que tamén de Super Nintendo tedes tamén uns 40 e pico. O Breaking Crew, que tal é o Breaking Crew? O Breaking Crew é o dos martillos, non, os dos martelos. De Nintendo 0, pois estamos un pouco igual case, Miguel. Eu tomo aquí facendo un curso acelerado con esta xente que hoxe estiveronme aquí ensinando moi ben co Mario los levels. Claro, aquí temos que sei, os Donkey Country, por exemplo, por darvos ideas. Vamos ordear por orde alfabético. O Breath of Fire, estos son así medio rol tal. Demon's Crest, que é un pouco como Super Ghosts and Ghosts. Donkey Kong Country. Kirby's, Star Fox, o Mario Kart da Super Nintendo. Non sei se é Super Nintendo. Wild Gun, Super Tennis. Air Defense Force, está interesante. Bueno, non sei que se vos ocurre. A ver, podemos intentar facer un... de aquí. Imos ver, un Donkey Kong Country. En canto se pode pasar un Donkey Kong Country? Igual non me quero meter un Donkey Kong Country. Por que me meteu? De Sega está o Comic Stone. Teño o Comic Stone, sí. Pasar o Comic Stone. Comic Stone é difícil, Si que eu non o pasei nunca. Poñemos o Comic Stone, veña. Comic Stone teño no recopilatorio de Steam. Está o Comic Stone. Pasar o Comic Stone. Entón, imos facer un pequeno repaso
a todo que mentras activo en Kisa, primero vou ver aquí un pouco con todos para que vexades o que estades votando. Entón, o Smash Bros. Aquí queda en Kisa, tedes 5 minutiños. E agora mentras vou ver se me dá aquí a cabeza para montarvos aquí o poñer aquí un Firefox, compartilo. Ímolo resetear. Transformar, restablecer transformación. Ahí está. Bueno. Ahora ídelo ver mellor. Entón, temos primeiro o Smash Bros. O modo arcade. Pois alguén non controla. E antes de rematar o streaming doxe, imos facer tamén un reto WarioWare. Efectivamente, de por Smash Bros. Ultimate Arcade. Bueno, creo que son pasar 8 rondas, pode ser, en dificultade alta. Mystical Ninja en Super Nintendo. Non está Mystical Ninja en Super Nintendo, creo que non, non hai Mystical Ninja. Entón, eso, pasar ao modo arcade. Básicamente son pasar varias rondas de... rato. Cun personaxe, por aquí, tal. Estás vendo un pouquiño xa. Estás vendo aí a Renegado, seguida a Renegado, que non está cedendo estas imaxes do xogo. Nada, eso. En dificultade difícil, non sei exactamente dificultade, pero bueno, o sea, como difícil pode ser. Isto hai que saber a Lilium valorar un pouco mellor. Seguinte opción que temos sería o Super Ghosts and Ghosts. Primeiro, este podemos ver directamente xa aquí. Está aquí, creo. Aquí está. Super Ghosts and Ghosts. Se non lembrades ben calé. Quiero ver aquí ahora de fondo. De momento aquí está cargando. Aquí tedes, tal. Me ha impresionado. Xogo clásico. Está aquí, falando aquí de xente. Moi semelhante recreativa, pero con algunha novidade máis no diseño de niveis e todo isto. Entón sería pasalo inteiro. Non sei se é moi difícil ou non. Si, logo afiliaríamos con todas as personaxes, se ian pasar, non teño todas, Bueno, sería pasar este xogo, que ahora mesmo non estou entendendo moito, pero sabedes que hai certo troleo, porque van aparecendo cousas por aí, un pouco de calquer lado, e vai camando o terreo. E tamén un xogo moito de memorizar. Eu de momento xoguei un pouquiño outro día, pero xa digo, non é un xogo doado. De feito, acabo xa de morrer. Bueno, pois isto sería o Super Ghosts and Ghosts. O Yooka Lightly, pois sería tal que... Esto vamos a buscar aquí. Vamos aquí o Super Ghosts and Ghosts. Imos ver o último nivel, que sería este de aquí. Espera que vais aquí un anuncio que non nos interesa de momento. Bueno, reciñas por pasarte, Miguel. Nada, se votaches aí algo xa me que votaches ou non. De momento hai empate entre fase motos, Battletoads e pasar o Comic Zone. Vale, aquí estades vendo o Yuken Kazooie. Claro, isto é unha primeira fase que hai un pequeno boss que nin tá mal, pero logo por aquí isto empeza a ser unha cousa de troleada tal. Que isto máis ou menos ben. Pero xa por aquí empeza a ver... Digo que é unha fase que é complicada, que hai que estudiar. En principio aquí vedes que ten como un contador de vidas de 43. Neste momento temos 35. Poderíamos ir con máis para o próximo día, pero xa vos digo que é complicadete. Este señor xoga bastante ben de momento. Bueno, non tanto, que acaba de perder aí. Vale, lembro me dixo que me mandaches, Héctor. Veña, queda aí un minutiño para votar. Fase motos Battletoads. Veña, rapidamente. Claro, ao final... Fase moto Battletoads, a ver que sai. Claro, isto ten unha pinta que non se ve nada, que hai que saltar. Isto lembra un pouco do Rei León, que isto xogámoslo. Ese directo do Rei León, canto sufrimos. Pode ser outra opción, bueno, xa non está, pero pasar o Rei León, pero ensayando antes. Claro, por que é complicada? Porque imagino que ahora aquí xa leva un ritmo que xa non dá moito a recordar. Bueno, esta é unha opción que está por aí valorada. E logo teríamos o Comic Zone. Que o Comic Zone é un xogo que te metes nun cómic e non sei que queres facer a... Xame, sí.
Comics Zone da Mega Drive. Xogo está interesante, pero eu creo que foi un pouco a dificultade. Entón, bueno, estar metido nun cómic. Mira, empate entre Comics Zone e o Battletoads. Pois hai que facer desempate entre estas dúas. Teño Hollow Knight. Xogar... A ver, teño unhas 2-3 horiñas, pero creo que estou bastante lonxe de pasalo. O pasar non sei cal sería o reto en sí. Entón, teríamos ou a fase de motos Battletoads ou pasar o Comic Zone de momento. Entón, repetimos en Kisa con estas dúas opcións, 2 minutos, se vos parece. Deixame ver aquí as enquisas, que vos las cambie. Que sabemos que quedan reto das motos do Battletoads ou pasar Comics Zone. Moi ben. E outro reto que tamén é tirar o mando, que eso tamén acabo de facelo e conseguido con moito éxito. Arra ben. Entón, veña, lanzamos aí 2 minutiños. Boas son das ideas. Chega xusto para a democracia. Imos ver que facemos o mércoles que ven. Se xogar ca fase das motos do... Acabamos de poñelo. O que tedes aí en pantalliña, en pausa, que agora vou dar o play outra vez. É un xogo de así medio loita. Estame saindo aquí. Non sei que botón toquei. Eso, tamén xogo de loita, pero que ten unha dificultade... Rompo todo, efectivamente. Unha dificultade interesante, porque, por exemplo, aquí, para golpear isto, perdes vida. Ou para golpear cousas dos bordes das viñetas, pois perdes vida tamén. O cal é un pouco troleada todo. E o do Battletoads, pois acabamos de velo. Basicamente unha fase bastante rápida, que igual podemos facer un popurrí aí, se vamos a facer a cousa. Aquí dá o nivel das motos, o Battletoads. Que teño que ver, creo, hai Battletoads para Mega Drive, non? Creo que o Mega Drive sí que podo conseguir. Non sei se hai un Super Nintendo aquí a rato. Básicamente aprenderse isto de memoria. Bueno, neste caso eu creo que igual o faríamos en directo directamente, valga a redundancia. Que visto así non parece difícil, pero eu cheiro-me que isto controlalo vai ser doado. Vexo aquí un certo troleo. Entón, veña, como vai a enquisa de momento? Está indo pasar o Comic Zone. Está indo... Vai de momento gañando Comic Zone. Mira, é un xogo que non... Sí que o xoguei un pouquiño na súa época, pero creo que non cheguei... A terceira fase non cheguei. É complicado. Entón, témolo así pendente, así damos un pouquiño a Mega Drive, que fai que non lle damos. Bueno, ainda podes entrar a votar. Quedan aí 2 minutiños, non, 2 segundiños. E mentres tanto, pois imos ir poñendo a última de WarioWare. Imos facer o último Comic Zone. Pois queda Comic Zone para o mércores. E así tamén facemos... Pois mira, tamén podemos aproveitar para falar un pouco de a banda deseñada nos videoxogos, porque o Comic Zone é un exemplo moi bo, pero hai outros xogos que toman estética de cómic e de todo iso, entón tamén podemos falar un pouquiño sobre eses xogos. Imos co último reto, veña, WarioWare. E imos ver se hoxe chegamos. Outro día quedamos co reto de 50, creo que era. Espérate, non, xa sei que imos facer. Imos facer o reto... Non, o de 50, veña, o de 50 que estivo outro día entretido. Os que estiveches outro día, vai ir un xogador só. Vedes aí que temos en récords, pois fixemos 50. Pois hoxe imos ver se chegamos a 55. Isto é que temos varios microxogos. Espérate, non, imos mellor ir a outro. Imos xogar así a despiste. Isto gusta moito, logo ao final acabo sufrindo. Vale, este remix van ser xogos de pódense calquera das zonas. Que creo que cada 17 fases consigo unha vida. Co cal chegar a 25, veña. Eu creo que 25, non sei eu. Fixen 17. Non sei se 25. Veña, imos ver se sai 25. Facemos predicción. Pasarei a ronda 25. Estos son microxogos, para que non o virada nunca. Microxogos moi tolos, moi rápidos todos, que non dinche, depila este señor, e tens que depilalo. En contra non sei que debaixo da cama, pois cousas así. Moitos aínda non o xoguei, o sea, creo que hai 200 e pico. Eu andarei polos 100 e pico que vin, pero sempre hai algún que non sei que. Entón, pasarei a ronda 25. Si, non, e a partir de agora queda un minuto para a predicción. Atentos por aí pola vosa parte superior do chat. E isto en cando comezamos. Así que antes de comezar,
Imos facer aquí a satisfacción da maxia da melena que nos pediu Anjo, que igual xa marchou a dormir. Normal, que este señor non lle fai caso. E con entropía mediante imos facer un pouco de maxia da melena. E agora imos poñerlle melena entropía. Así. Son un gato guapo. Ai, coitadiña. Vou Farun. Chega xa cando está todo vendido. Moi ben, de momento, eso. Pasaremos a ronda 25 deste xogo. De momento hai 3 persoas que sí, unha que non. Tedes ainda uns 20 segundos aproximadamente. Vou dar un grolo, mentre diga a maxia da melena. Un pouco máis de maxia. Chegas para despedir. Non, ainda vamos dar un mini show aí. Aparte sei que é un show que non te dá nada de estrés, Farun. que é o este, non durmes, non. Pusimos aló con 3 persoas que sí, 2 que non. Imos ver que sai. Lembrar, cada personaxe ten poderes distintos. Clasificar, vale. Vale. Moi ben. Esperade. Vou poñer a pantalla onde? Vou poñer a pantalla onde? Xa está. A primeira pasina moi ben. Tongo todo. Xa está, verdade. Si agora estades todo co retardo, non se ve, xa vinxo. Escapar, vale. Esta persona se salta. Hala, chao, moi ben. Aquí me tienes. Vale, esta onde soña transpórtase. Hai que poñer as... Agora, como é inverno, hai que poñer xa unha hora menos. Eso, non? O xogo, non, vale. Escalar, vale, con este é bastante fácil porque flota, moi ben. Eso era un homenaxe ao Ice Climber. Pero... Escapar, de que? Ah, do aspirador. Esto entropía sale bárbaro de escapar do aspirador, ¿verdad? Entropía. Acude al rescate. Ah, isto non sei como vai. Pois era así, pois vale. Vai rápido. Esta personaxe salta só sempre. Alcanza la salida. Ostras. Cadroulle. Repara o ponte, aquí. Xa está, isto é do xogo de Toad da Switch. Este vai dun lado para outro. Gregar. Que acabamos de plantar? Limpar, Busca cobertura. Ai, pois había aí, moi ben. Con Ourense, aí na Serra do Courel. No, Serra do Courel non é Ourense, xa sei. É que non podo decir cousa con sentido, non me dá a cabeza. Ponte a cubierto. Pero, ¿por qué? Vale, pegou. Está indo moi ben, Rompe la hucha. Moi ben, todos así, veña. Recoge. Nivel final. Jolín, pensé que iba a ser más complicado, Va, espérate que... Ah, vale, mira. Oh, no, Super Mario outra vez. Vale, con este señor, cando lle dou un botón, empeza a facer isto de flotar. O xogo non o biche de xoxe, verdade? Bueno, a calquera cousa lle chamas falar, Son das ideas. Vou chamar son das ideas porque non sei quen está levando a conta Community Manager. Non sei se isto... Bueno, non me sale a voz de Darío. Iba a facer... ¡Ai! ¡Ai, que malían! ¡Ai! Ai, vou facer turbo xa que non teño ganas aquí, verdad? Ai... Pikmin, sí, efectivamente o Pikmin. Ese que saía aí dunha flor era o Pikmin, como ven apunta aí Louro. Pois veña, rumbo de C9, rumbo xogo bonus. Vai ser bastante ben, igual creo... Bueno, non sei, non sei se sai ben, pero bueno, te pinta que sí, entón se o conseguimos, ampliamos a predicción para un número alto. Verdade que isto cada vez ahora vai ser microxogos un pouco máis difíciles. En algún se repetirá, pero terá un pouco máis de dificultade. Por exemplo, agora hai 2 aspiradores, lembrades? Ai!
Pila. De Pilar. Oye, bebe. Ay. La Pili viene de Pilar. Pili viene de Pilar. Pilar. No, bueno, en fin. ¿Alguien sabe canción que cante? Copia figura. Espérate. No. Pero que se mueve complicado. Preparado. Llega a la meta. Espérate, esto tengo que sacar un 2. Pero no sabía mover a personajes. No se movía. Uy, que no llegamos, Ah, no. Vale. Saman que iba por ahí. Estamos casi. Subas cortinas. Subir. Hoyo. Será un placer. Uy, que baixona máis rápida. Derriba. Moi ben, vale. Última. Xogámonos aquí. Uy, con este personaxe non me gusta nada. Demonios. Cadroulle. Aquí está. Bueno, superado. Imos seguir, porque eu non creo que vai a aguantar moito máis. Esquivar que? Vale. Xa vexo que hai que esquivar. ¿Habéis visto? Ponte a salvo. ¿De qué? Ah, aquí. Aquí estoy a salvo, ¿no? Enciende. O qué? O trébol. Como vai? Non, había que darlle outro. Había que darlle o... É que nunca xoguei esa. Que non sabía como iba ese xogo. Bueno, pois xa está. Pasamos o 20, chegamos ao 28 por primeira vez no mundo mundial. E iso é que pasamos da ronda 25, así que neste caso 3 persoas que si levan aí 290 cunchiños que se reparten entre estas 3 persoas, así que ata hoxe finalizado. Non puxe que estamos xogando WarioWare, bueno, xa sabedes, WarioWare Get It Together, que está na Switch desde o 10 de setembro, tedelo por aí para mercar. E agora sí, imos ir retirando, pechando este stream improvisado. Jolín, que hubo moi ben ambientiño, moitísimas gracias por pasarvos todes. Nada, pois imos ver a quen lle facemos aquí unha raid. Vos, mentras tanto, emplazamos vos a que o mércores imos ter doble xornada de recuncheira. Primeiro no YouTube, que imos ter ese vídeo de mulleres nos videoxogos con Luz Castro. Aí, pois, eso, falaremos un pouco das distintas mulleres que traballan no ámbito dos videoxogos, tanto a nivel local como a nivel global. Eso, ted boa noite, cuidado co que facedes, porque nunca sabedes, podes comezar un día normal e logo rematades no lugar cantando con Galloso. Se sodes Samantha Fox pode pasar vos iso, por exemplo. Polo demais, ímonos de raid. Se tedes algunha suxerencia ou xente que estai facendo, non sei se estaba xa Miguel que iba a facela. Bueno, Miguel fixemos o outro día, entón igual tamén varemos un pouquiño. Vamos ver quen está por aí. Está Miguel comezou aí fai 14 minutos. Está tamén, mira, está Moisés. Ostras, que raro Moisés en tal. Imos facer unha visita a Moisés Pombo, que aparte acabo de comezar. Así que vou ver se lembro como se facía unha raid, que outro día peguei un golpe na cabeza, non me lembraba, pero hoxe creo que sí. Moisés Pombo, que creo que non lle fixemos nunca ninguna. Miguel estive antes, pero xa fixemos xusto o último día. Entón, hoxe imos darlle a Moisés, para tamén son o coñecedes. Pois mira, é unha oportunidade tamén aquí de coñecer a Moisés, que tamén fala bastante ben na súa canal de YouTube, e a ver que tal no Twitch. Para máis contido en galego en Twitch, xa sabedes, @galegotwitch en Twitter, nas redes sociais, o Discord e todo isto, para enterarvos de toda a xente que está facendo contido en Twitch en galego. Lo dito, boa noite, ímonos de raid a Moisés Pombo, e nos vemos no recuncho, xa sabedes, o mércores, e mentres tanto en redes sociais, @recunchogamer, e aí, pois, seguimos poñendo cousiñas e cousas varias. Cousiñas e cousas varias, moi ben. Vou resolver a predicción, que non a resolvín. Ou si, xa resolvín. Vou darle a raid. Onde está o botón da raid? Onde está o botón da raid? Perdín o botón da raid. Cada un segundo. Teño que darlle o rezo da raid, verdade? Sí. Moi ben feito por min. Ben por min. Agora sí que vai. Non me deixa facer raids a Pombo. Vale, me está sendo aquí un aviso. Non, pois veña, imos a Fieiro. Así que ben moi vale. Temo falar con Moisés, que non se pode facer raids a él. Que ás veces podo ter pechado. Non me está deixando tampouco facer a Miguel. Estou xa así un pouco en riso. A música de fondo que está soando, que é bastante fea. A ver, vou facer un... A veces está parvo o Twitch, Isto pasa. Bueno, pois nada, pois xa sabedes, @galegotwitch. Agora tedes a Miguel Fieiro, Moisés Pombo en directo. Creo que non se me deixa alguén máis.
Non, o resto creo que estamos todos en... Mosiño acabou fai un anaco. Bueno, eso foi onte, un anaco fai onte. E nada, pois eso, tedes a Miguel Firmo ese espombo. Facede aí o traballiño de ir a buscar, senón eso. @galego Twitch. Bicos apertas, vémonos, graciñas por pasarvos. Boa noite.